O Día da Lingua Materna, que a UNESCO promulgou no ano 1999, celebrouse onte por primeira vez en toda Galicia. O lugar escollido foi o Centro Cultural da Deputación, ata onde se achegaron un amplo número de personaxes sociais e culturais da cidade. Como ponentes estiveron o profesor Xesús Alonso Montero, o poeta e presidente do PEN Clube de Galicia Luis González Tosar, o secretario xeral de Política Lingüística Anxo Lorenzo, o conselleiro de Educación Jesús Vázquez e o presidente da Deputación José Luis Baltar.